Nos poñemos en clave roqueira, imos buscar con moitísimas gañas, porque xa parece que xa chega a fin de semana e temos ganas de facer cousas que nos enchan, sobre todo, pois eso, emocionalmente, esa sensibilidade que ten a xente que nos gusta a música polos concertos en directo, sobre todo se teñen vitaminas como pois todo a música relacionada co rock. Para eso buscamos esa axenda musical roqueira no nome do rock and roll con Fernando Sampedro, como todos os xoves, aquí na terraza de Radio Culleredo. Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días, aquí xa un día máis falando das cousas que nos gustan. Hoxe toca música, non? Creo, sí, que xa me confundo. Non nos vayamos a confundir, non? Tantos temas, isto de ser polifacético ou multitarea, ou como lle queirades chamar, pois a veces hai que cambiar o chip, o estado mental, non? Un día estás en modo cine, outro día en modo música, outro día en modo fútbol, e algún día nos pasas polos tres estados, sabe? Non sabes? Xa te estamos buscando outra ocupación para a tempada que ven, pero esa xa, non sei, eu que sei, o canal de cociña, eu que sei. Ui, aí imos mal por aí, Imos mal por aí, porque eu se me dá moi ben encender o forno e quentar a pizza, pero un pouco máis. O mellor crítico para degustar despois, pero para preparar non? Ata non tampouco, porque mira, non son un gran gourmet, a verdade. De cociña, a verdade, non son o tipo apropiado para elo. Pero bueno, hai outras facetas artísticas, non sei, fotografía, cómic, temas dos que se pode falar. Bueno, dun do que fala moi ben Fernando Sampedro é precisamente de música, de rock, en todas as súas expresións, e temos moitas expresións para esta fin de semana aquí na comarca, ou mellor temos que coller o coche, contanos. Bueno, un pouquiño de todo temos aí, especialmente todo concentrado este sábado, claro, é o día grande, un día no que conflúen un montón de propostas diferentes, xa non só na Coruña cidade e comarca, agora comentarei as máis interesantes ao meu modo de ver. Pero bueno, empezamos hoxe xa. Non imos estar todos os días en troula tampouco, pero sí podemos facer a nosa inversión cultural musical semanal, pois hoxe é o sábado. Empezamos hoxe, isto que agora se dá en chamar o jueves, non? Bueno, que para moita xente pois, que non traballa o venres, pois é ideal tamén, non? Estudiantes que recordo que na miña época universitaria os venres non tiñamos clase, xa que me imagino que por aí seguirá ahora a cousa. Bueno, hoxe a verdade é que temos que sacar o sombreiro porque recibimos na Sala Garufa por primeira vez na Coruña, non por primeira vez en Galicia, que fai uns anos viñera a Galicia, pero ás antípodas de onde estamos nós, a Guardia, ao pobo fermoso, pobo da Guarda, casi en Portugal, prácticamente, está cerquiña, non? Se non son as antípodas de aquí da cidade de Coruña, pouco lle debe faltar. Bueno, pero o que é a Coruña é a primeira vez que chega un dos bluesman máis clásicos da escena californiana, o que casi é o mismo decir, bueno, a escena estadounidense, a escena mundial do blues, non? Xa se sabe, o blues tuvo un fillo e lle chamaron rock and roll. Sí, señor. Como se podía apreciar. Esa é unha frase de B.B. King. Pero bueno, como iba a decir, como se podía apreciar, como o que nos narra, de outra maneira, en clave fantástica, a excepcional película, para min, Los Pecadores, que xa falamos dela no noso programa de cine fai uns meses. Sí, señor, bueno, sí, señor. Exacto, que, bueno, unha película que creou disparidade de opinións, como todas, pero que a mí me parece do mellorcillo dos últimos anos, da década. Levamos 5 anos de década, bueno, pois, si teño que elegir 10 películas desta década, pois unha sería, sin dúbida, Los Pecadores, ¿no? E ollo que outra podería ser Sirat. Bueno, pero non vayamos a facer a sección de cine agora, Exacto. Pero xa se sabe que divagamos moi facilmente aquí. Bueno, pero estamos con Tomi Castro e a súa primeira visita
a cidade da Coruña, na Sala Garufa, hoxe, a partir das 9 da noite. Pois, que decir de Tommy Castro e a súa banda de Painkillers, que é algo así como los analgésicos, ¿no? Sí, a traducción literal de Painkillers é Mata Dolores. Sí, sí. Que soa moi ben, a verdade é que soa moi ben, Mata Dolores. Sí, o mata a traducción, precisamente. O castelán non queda igual, o en galego. Sí, debe traducir o mismo que traduce os títulos das películas. Bueno, pero sí, Mata Dolores é unha palabra que soa moi ben, non? Aquí non lles chamamos así, lles chamamos analgésicos, non? Bueno, pois Tommy Castro and the Painkillers recalan na cidade por primeira vez, e quen sabe se última, porque Tommy Castro xa ten os seus anos, xa está no 7º piso, ten 71, entón, pois, nunca se sabe cando poden optar polo retiro. De momento está en boísima forma, como se pode ver en vídeos recentes, acaba de publicar un novo disco, fai uns meses, en marzo, se chama Closer to the Bone, un disco que ademais está sendo saludado como un dos mellores da súa carreira. Acaba de obtener un dos premios máis prestixiosos no terreo do blues en Estados Unidos, non? Está tendo críticas excelentes, e o que nos ven a presentar, aparte de cancións deste Closer to the Bone, pois tocará outros clásicos do repertorio da súa carreira, como a canción coa que cerraremos hoxe, xa o vou anunciando agora, que vai ser A Bluesman Came to Town, unha das súas máis emblemáticas, non? Ademais, pois, é que anunciando a súa propia chegada, como quen di, non? Unha canción que se chama Un Bluesman chegou á cidade. Bueno, pois, efectivamente, eso é o que vai suceder hoxe, xa digo, no Garufa, a partir das 9 da noite, 9 pouquiño, que arrancará. Tommy Castro and the Painkillers nos traerán unha velada, unha dosis do mellor blues do mundo, non? Un clásico dos que xa quedan poucos, e bueno, eu penso que calquera aficionado á música de calidade non debería perder, porque, a ver, unha que xa o blues clásico feito por os artistas que te levan mamando dende a cuna, non? Como é o caso de Tommy Castro, que xa teñen unha edade, experiencia máis que contrastada, unha carreira sólida, pois non é unha cousa que se vexa todos os días. E, bueno, pois, sobre todo, os fans do blues van a gozar como poucas veces, non? É que poucas veces ao ano podemos recibir aquí na Coruña, ao ladiño da casa, a artistas deste calibre. Por eso penso que é unha proposta interesantísima e que non se debe deixar correr, porque logo chegan os arrepentimentos e os llantos. Así que apunten, insisto, que lle poño énfasis porque penso que lle pode gustar a calquer amante da música, independientemente do estilo. Ele é un virtuosísimo guitarrista prodixioso que pode gustar pois tamén aos fans de Gary Moore, os fans do hard rock, do heavy metal, do rock clásico, do blues, por suposto, do soul, bueno, a calquer aficionado á música, en xeral. Non enche coliseos como eses que tocan, como o da semana pasada, ese que era Góngora, non? Bueno, non sei. Que vedo. Vale, que montan un portaavións no medio do coliseo e non hai un triste músico no escenario. En fin, pois o signo dos tempos, pero os que nos gusta a música de verdade, pois propostas como hoxe Tommy Castro and the Painkillers son o maná, saben a gloria, non? Así que arrancamos hoxe xa no Garufa. E bueno, pois botarlle un ollo ás estrellas cinematográficas que poida ver, ou ver algunha película da casa, e o sábado, pois, volver á acción, porque de todas as propostas que hai, eu me vou quedar con dúas, con unha principalmente, pero como alternativa, mira, se alguén lle cadra de acercarse, ten que ir a Ferrol ou lle cadra de pasar por ali cerca, pois no Teatro Jofre estará unha banda que está dando bastante que falar,
a min particularmente me acaban saturando, pero recoñezo que é unha moi boa banda, que además teñen un nome moi simpático, que se chaman Gilipollas. Todo xunto, é gilipollas, pero terminado en jazz, facendo ese xogo de palabras, Sí, non? sí, sí. E, bueno, é unha banda basicamente instrumental, aunque últimamente xa están metendo partes vocais en algún tema. Bueno, son tres virtuosos, guitarra, baixo, batería, ademais sempre facendo gala dun sentido de humor acorde ao seu nome. Aínda que a min a música instrumental me acaba por saturar, si recoñezo que é unha banda interesante a ter en conta, sobre todo eles poden recordar a Primus en máis dun momento, non? Teñen os seus momentos jazzísticos, evidentemente, pero é un jazz, digamos, bastardo, non é un jazz puro, é un jazz fusionado, pois, con rock, con funk, e, bueno, aínda que sexa instrumental, as cancións, pois, teñen sentido por si mesmas, non consiguen transmitir, pero, claro, a quen sexa fan, sobre todo, dos músicos virtuosos. Eu yo recomendo. A mí xa digo, un concerto enteiro, encima sentado, como vai ser no Teatro Jofre, porque xa actuaron aquí na cidade tamén, tanto no Mardi Gras como no Garufa, e logo en noviembre volven a Santiago tamén, así que, bueno, visitantes habituais de Galicia, que bueno, unha banda que xa publicou o seu terceiro disco, está ganando cada vez máis adeptos, non? Así que o sábado no Teatro Jofre de Ferrol pois é unha alternativa por aquela zona. Eu voume quedar aquí ao ladiño da casa porque este sábado temos tamén, ademais con eso gratuito, como sempre, pois a nova edición montan os nosos veciños de Oleiros do Rock and Rolleiros. E eche decir Rock and Rolleiros, sí, señor. Claro, sí, é que ademais a mí me fascina o nome do pobo de Oleiros, porque é que val para todo, Rock and Rolleiros, alfaroleiros. Sí, estaba pensando, é verdade, sí, é verdade. O que lle queiras poñer é que teñen o nome para todo tipo de cosas. Sí, encaixa como moi comercial, non? Sí, claro, sí. Claro. Parece feito a posta, verdad? Bueno, pois aquí na Plaza Esterpita terá lugar pois a edición deste ano de dos Rock and Rolleiros, un triple cartel o sábado, o domingo tamén, bueno, hai unha sesión vermú con bandas locales, de versións, mercadillo, bueno, xa é outra, bueno, un complemento que tamén está moi ben, non? E seguramente, pois, nos pasaremos por ali tamén, por lo menos a tomar o vermú, non? Pero o sábado é o plato forte coa actuación de tres bandas. Bueno, abrirán a noite a velada a partir das 8 da tarde, máis ou menos, pois a J. Teixi Band, que quen son, por si alguén anda despistado. Bueno, pois Javier J. Teixi e Javier Teixidor, que é un músico, un guitarrista que leva moitísimos anos en activo, pois casi 50, é un veterano de guerra, non? O poderedes recordar, por exemplo, por haber sido un dos fundadores de Mermelada xunto a Manolo Tena, o difunto Manolo Tena. Bueno, pois aí estaba tamén Javier Teixidor. Logo, posteriormente, pois estuvo uns anos como integrante de unha banda que eu reivindico sempre que falo dela. A mí me gustábame moito, Los Elegantes. Sí, é verdad, sí, Los Elegantes, xa non me acordaba, sí. É verdad. Tuveron, bueno, non son unha das bandas máis recordadas dos 80, pero para mí son das máis interesantes, e das mellores. Teñen aí 3, 4 discos que rayan a un nivel moi alto, sempre soen ser un dos grandes olvidados cando se fala así dos 80, non? E eso que eles eran de Madrid, de plena movida madrileña. Pero bueno, acadaron éxito, pero non tanto como para sair nos programas estes de refritos de Santiago Segura ou de cachitos de hierro e cromo, que sí, que teñen saído, pero moi de Pascua sin uvas. Bueno, pois Javier Teixidor tamén formou parte de Los Elegantes, e logo, cando empezou co seu proxecto máis orientado ao blues,
o blues rock, pois, para entendernos, unha proposta similar, non tan latina quizás, a que nos trae Javier Vargas, visitante habitual tamén desta cidade, non? Javier Vargas, que foi membro da banda de Miguel Ríos, da Orquesta Mondragón, bueno, eleva moitísimos anos, pois sendo unha especie como Gary Moore español, non? Ese blues rock, funk, con influencias moi latinas. A J. Teixi Band non ten esas influencias latinas, está máis orientado ao blues e sobre todo ao hard rock, non? En certos momentos, pero sí é un cuarteto pois de a banda moi solvente, formada por músicos veteranos que os que xa non lles queda nada máis que demostrar que ofrecer un bo concerto cada vez que salen á carretera, non? Así que, pois, ideal para empezar a velada, un clásico da escena española, que igual descoñecido para moitos, pero nunca é tarde, así que o sábado a partir desas 8 na Plaza Terpita de Oleiros, aí abrirá a velada Javier Teixidor coa súa banda. E despois ás 10 pois chega o plato forte, non? O plato forte que son uns vellos coñecidos, pois creo que de todo o mundo, non? Ainda que estiveron aí tamén, pero tampouco non chegaron nunca, nin se lles considera parte da movida madrileña, porque eles chegaron antes. Burning. Estamos falando dos míticos Burning, non? Bueno, estamos falando de hai que quitarse o sombrero aquí, Sí, da realeza do rock español. Entón, pois Burning aí estarán o sábado en Oleiros, gratis, a disposición de quen queira asistir. E bueno, pois eu ainda os vin fai 2 anos, a última vez. Creo que non fai nin 2 anos, no? Casi, pero ainda non. Nas Pontes, e bueno, deron un concerto fabuloso de 2 horas e media, con todos os clásicos habidos e por haber da súa carreira, bueno, unha banda de 7 membros con saxo, teclados, bueno, teclados claro, porque é o propio Johnny Cifuentes, non? Pero outros maiores, bueno, están nunha forma fabulosa. Malia todo, malia a idade, malia todo, siguen en forma, non? A ver, evidentemente, bueno, algunha xente que di se lle encha a boca, decir, que esos non son os originales. Home, a ver, Johnny estivo aí dende o principio, aínda que non foi o fundador da banda, pero estivo prácticamente... É o que está, despois da morte de Toño, de Pepe Risi, pois é o que está mantendo a antorcha, e ese legado de grandes canciones que el gramou e participou e compuxo en moitos casos, non? Home, para min é unha das cabezas visible, ou quizás un dos estéticamente é a imaxe, non? Para min, cuidado. Tamén, é un prototipo dese roqueiro veterano, non? Que leva aí toda a vida, además unha persoa encantadora, majísima, bueno, un encanto. Eu teño moito aprecio a Johnny, bueno, pois será un placer volver a velo a él e disfrutar durante 2 horas das cancións de Burning, dese legado inmortal que vai moito máis alá de que hace unha chica como tú un sitio como este, que non deixa de ser unha mera anécdota, non? Esa canción que está ben, moi trillada, moi machacada, pero si sirve para que a xente coñeza o nome de Burning, pois benvida sea, ainda que a película era un auténtico truño de Fernando Colombo. Estaba pensando estaba pensando o mismo, non? Va a haber unha película, entrañable por lo que ten que ver, por todas as implicacións que... Entrañable é a canción, a película desde logo non. Estaba pensando que o ibas a decir, porque sí, a ver, claro. Estou empezando a resultar moi previsible, Non, é que eu pensaba o mismo, o sea que... Vale. Logo me poñedes unha fama de hater que non é acorde coa realidade, penso eu. Bueno, pois Burning aí estarán aquí ao ladiño da casa, e vai ser un enorme placer. E logo pois cerrarán a noite, despois da actuación de Burning, que a ver quen é el guapo que se atreve a actuar despois de Burning. Bueno, pois van a ser Lubac, a banda madrileña, tamén de hard rock, que, bueno, para rematar a velada,
pois van a facer o que este na súa man e nas súas habilidades para que nos quedemos ali roqueando duramente, nos tomemos outro brebaje e alonguemos a noite ata que o corpo diga basta, non? Así que, bueno, unha proposta ben jarroqueira, unha banda bastante descoñecida por estos lares, non sei se viñeron alguna vez por aquí, eu non os vin, polo menos, si oín algún dos seus discos, bueno, pois pode ser todo un descubrimento, simplemente hai que darlle esa oportunidade, estaremos co subidón de Bardin, así que pois seguimos roqueando un ratiño máis, que seguro que oímos pasar en grande con Lubac. Así que temos a noite do sábado arreglada, E remataría, digamos, as recomendacións para este fin de semana, non é unha fin de semana longa, non? Sí, que se o sábado acabamos tarde aquí en Oleiros, pois o domingo xa non teremos moitas ganas igual de troulear, así que por esta semana o deixamos aquí, que creo que non está nada mala proposta, Bueno, pero Tommy o deixamos... Tommy Castro and the Painkillers e o sábado, pois este rock and rolleiros. Decía que o deixamos, pero ahora que mencionas a Tommy Castro de novo, facemos unha homenaxe, non? Claro que sí, xa o spoileamos antes que íamos acabar hoxe con unha das cancións máis emblemáticas de Tommy Castro, máis emblemáticas do blues contemporáneo, podemos decir, que A Bluesman Came to Town, un bluesman chegou á cidade. Que maravillosa frase, que maravilloso título, non? Pois hoxe un bluesman chega á cidade. E un bluesman que chega á comarca precisamente os xoves, laga fin de semana con rock and rolleiros. Bueno, pois sempre no nome do rock and roll buscamos darlles opcións, non se queixarán se lles gusta a música en directo, no nome do rock and roll sempre pois buscando a mellor música que nos pode emocionar aquí en Radio Culleredo con Fernando San Pedro. Fernando, falamos a semana que ven. Pues si Dios quiere y Johnny Barning lo permite. Johnny Cifuentes, a cabeza. Gracias, un saludo. Un aperto.